Boiro presenta a nova edición do programa Mulleres Saúde, unha serie de actividades que buscan mellorar o benestar das mulleres da vila. Con máis de 150 actividades realizadas dende o seu inicio, o programa arrinca esta edición cun obradoiro de autodefensa o vindeiro 18 de outubro. O Concello de Boiro pon en marcha unha nova edición do programa de actividades Mulleres Saúde, unha iniciativa que busca promover o benestar físico, mental e emocional das mulleres da localidade. Levamos 4 anos programando e sacando actividades. En estes 4 anos foron máis de 150 actividades de todo tipo, de formación, autocuidado, de deporte, culturais, máis de 150 actividades en 4 anos pelas que pasaron máis de 1000 personas. Entón, desde logo, estamos moi orgullosos, moi contentos. Entre as actividades previstas destaca o obradoiro de autodefensa, que se celebrará o vindeiro sábado 18 de outubro no pabillón de Barraña. Tamén se impartirán xornadas sobre alimentación e benestar femenino, saúde mental e emocional, e ferramentas tecnolóxicas aplicadas á saúde, entre outras. As formacións que facemos, como esta que presentamos desta quenda, fanse de forma cuatrimestral ou trimestral en diferentes momentos do ano. Son actividades a maior parte solicitadas polos propios usuarios e usuarias, polo tanto destinadas principalmente para eles. Son actividades transversais, como xa digo, con outras administracións públicas, coa colaboración de outras administracións públicas, con outros departamentos municipais e especialmente con outras entidades, como facemos moitas tamén con Cruz Vermella de Boiro. As actividades son totalmente gratuitas, pero as prazas son limitadas, polo que é necesario realizar unha inscrición previa. As actividades son abertas a todas as mulleres de Boiro e pretenden ofrecer recursos a espazos de aprendizaxe e apoio no eido da saúde, tanto física como emocional. O programa Mulleres Saúde continúa a súa andaina co apoio das institucións locais, reafirmando a importancia de saúde e o benestar integral das mulleres como eixe fundamental nas políticas municipais. Estas iniciativas, como ten o Concello de Boiro, co que levades traballando, como acabas de resumir, son moi importantes para ter unha mellor calidade de vida aos nosos ciudadanos, ás nosas mulleres e á nosa sociedade. Desde Cruz Vermella vamos a seguir traballando en este sentido para codo con codo co Concello, como lo vamos facendo, alá onde nos necesiten, porque o noso lema é cada vez máis cerca das persoas, entón, pois, sempre estamos aí disponibles para axudar a todo o mundo. As actividades do programa Mulleres Saúde comezan este mes e prolongaránse ata novembro. Para máis información, as interesadas poden consultar o Concello de Boiro ou dirixirse ao CIM para formalizar a súa inscrición.